O Concello de Vilagarcía habilitará un novo aparcadoiro disuasorio na vila. Será no barrio dos Duráns, na rúa Aquilino Iglesia, con capacidade para 120 prazas de estacionamento público e gratuito. O pavimento será de xabre e disporá de recollida e canalización de pluviais. Moi demandado neste barrio, escoitamos as demandas dos veciños como facemos sempre, tratamos de executala o antes posible, se leva moito tempo traballando para isto, con as dimensións que teño a decir tamén importantes. Vai a ser unha continuación desta rúa Aquilino Iglesias, coa intersección de Eduardo Pondal e a saída tamén pola intersección de Otero Pedrallo. A intervención suporá avanzar na rexeneración urbanística e na ampliación dos servizos desta zona. Tamén permitirá continuar a actuación realizada hai algo máis dun ano no primeiro treito de Aquilino Iglesia. Construirase unha plataforma única e con pavimento de formigón que facilitará dotar de beirarrúas a marxe dereita da vía. Ademais, renovaranse e soterraranse os servizos. Non solamente o aparcamento, sino que se mellora a accesibilidade. Esta foi unha primeira fase, pero xa fai tempo que decía que estábamos traballando en completar esas beirarrúas que, como vedes, polo lado dereito non existen. Se leva moito tempo, decir, para chegar a acordo cos propietarios, evidentemente, unha zona con moitos propietarios, pero agradezco, por suposto, a súa predisposición, porque non tiñan obriga de cedelo nestes momentos, e o que facemos con este acordo de mellorar o día a día dos veciños dos Duráns. O novo equipamento sumarase á rede municipal de disuasorios posta en marcha polo Concello e integrada na estrategia Baicar, unha medida que, segundo o goberno local, mellora a mobilidade no municipio. E que en total pois xa levamos nestes anos conseguidos 2.700 prazas de aparcamento para facilitar, como decía, aqueles que teñan que desplazarse en vehículos, sexan veciños de Vilagarcía ou sexan a cantidade de xente que ven a disfrutar e a visitar da nosa cidade, pois que saiban que temos unha rede de aparcamentos disuasorios, como decía, ubicada estratégicamente en todos os puntos da cidade. A intervención que está previsto executar ao longo deste ano afectará unha área de 4.400 metros cadrados de superficie. Está orzamentada en 265.000 euros, que se financiarán cos fondos que lle corresponden a Vilagarcía a través do programa Mais Provincia 2026 da Deputación de Pontevedra.